é raro, é raro. Bueno, estamos experimentando relacións novas. Ana, nunca faláramos así. Non, nunca falara contigo así, tampouco falara nunca con miña nai, por exemplo, así, e este último mes, polo menos, xa que non nos podemos ver en persoa, polo menos cando falamos vémonos a cara. Non sustitúe, porque falta moito calor humano, pero é certo que axuda nestas circunstancias. Tamén creo que todo o que está pasando nos demostra que non estamos preparados nin para o teletraballo, nin para a teleensinanza, nin para telerelacionarnos. Sí, pero isto, de alguma maneira, vai quedar, non? Eu penso que vai quedar moitas cousas. Perdón. Non sustitúe ao que perdemos, claro que non, pero ao mesmo tempo é un hábito novo e habemos botar moito máis man diso. E, de feito, por exemplo, en empresas, en traballos, no activismo social, vanse suprimir, estou seguro, en adiante, moitas reunións e van ser sustituídas por teletraballo. O que se gaña e se perde, pero ás veces, creo eu. Sí, eu comparto que isto vai a mudar certos hábitos ou intensificar cambios que xa estaban aí e que mesmo hai un tecido empresarial que xa está aí preparándose para tamén facerlle frente a este reto. Li outro día un artigo no que decían como nesta crise están medrando moito todas as empresas tecnolóxicas ou as empresas farmacéuticas, que creo que en certa maneira tamén nos debuxan un panorama no que nas crises sempre hai quen ve oportunidades. E tamén vai nos facer a todos utentes, máis hábiles. É dicir, eu isto non o fixera nunca. Hoxe metín o programa este porque me mandou o técnico, pero hai pouco precisamente pasoume que entraba nunha conexión coa televisión catalana e non me funcionaba o aparato. Fun torpe e houve que suspendelo. É dicir, estamos adquirindo, estamos modernizando, e sobre todo xeracións maiores, como a min, persoas que non nacimos digitais e que imos moi despacio. Ti falabas agora dos teus maiores. Onde estás, por certo? Onde tes aos teus maiores? A meus pais, na súa casa, en Chorente, ali en Sarria. Eles non o notan tanto, porque, a fin de contas, non é o mesmo vivir o confinamento na aldea que vivilo nun piso. Pero, bueno, miña nai, que, creo que aí en xeral as mulleres, a veces temos como máis disposición aos cambios. Ela xa hai tempo que decidiu que as novas tecnoloxías tiñan que entrar na súa vida. Cando descubriu Facebook, foi feliz porque por fin tiña unha ferramenta coa que podía saber todo o que facíamos. E agora está dando un paso máis. É unha ferramenta de control. Sí, no seu caso, sempre pensou en como podría conseguir eso e ao final descubriu que Facebook o permitía facer. O grave é que creo que non só sabe miña nai. Bueno, é así a cousa. Pero, ao mesmo tempo, estamos todos tendo unha experiencia personal nestes días que é impensável, claro, e que non sei que lección sacaremos daqui. Falouse do caso das mulleres que encerradas co seu maltratador, os meniños e meniñas, o seu maltratador, falouse diso, pero tamén hai o lado das persoas que intensifican, mudan a mellor as relacións intrafamiliares ou intrapersonais, da convivencia. Non sei, que daqui sairemos distintos, con máis pelo. Sí, todos con necesidade de ir á perruquería, iso seguro. Mais, bueno, eso é eu son un pouco escéptica a respecto de cal vai ser o resultado desta crise. No humano, sí que penso que, polo menos durante algún tempo, vai cambiar o tipo de relacións sociais que nos facemos, porque isto inevitablemente ten que deixar unha pegada na sociedade, e mesmo
pois tampouco sabemos cando nos permitan sair deste confinamento cales van a ser as normas que van seguir rexindo, non? Está claro que hai certos hábitos pois, que xa non van a poder estar aí, non? Vía estes días como se suspenden casi todos os festivais, por exemplo, de música que hai no noso país, eso vai a significar que este pois, vai ser un verán moi diferente a outros, pero me temo que non vai quedar só nese aspecto, non? Como todo vai ter, creo que cousas positivas, non? Sempre decimos que aprendemos a valorar as cousas cando as perdemos e quizáis nesta crise pois tamén aprendemos a valorar máis os afectos da familia, non? O soporte pois, que nos dan a familia, eu sempre digo que tes unha familia que é a natural, na que tú non escolles, e a outra familia que son as túas amizades, non? E vemos como esa necesidade de relación social pois, é cada vez maior. Eu entendo tamén pois, que quizáis deberíamos aprender que individualmente non saímos dos problemas, non? E que esta crise o que reforza é precisamente a necesidade do colectivo frente a ese individualismo, non? Do que nos falaron tanto nos últimos anos e que exacerbou tanto o neoliberalismo, e sobre todo creo que tamén temos que aprender que desta crise pois temos que sair con máis capacidade de intervención desde o público, non? Porque dá temor ou dá pavor pensar, por exemplo, o que está pasando en países como, podemos decir, Estados Unidos, non? Que é un paradigma de como valeirar de contido o poder político e de ter un sistema sanitario privatizado, non? E vemos as graves consecuencias que pode ter aí, ou peor, donde non teñen un mínimo sostén sanitario nin unha mínima resorte, non? Desde o punto de vista do público. Para min estas son, digamos, algunhas das cuestións que esta crise debería de cambiar. Outra cousa é que sabemos que os cambios para que se produzan nunha dirección hai que empuxalos e aí esa é unha responsabilidade colectiva. Sí, te apuntas a unha volta ao colectivo, non? Ou ao compartido, máis Sí, ben, a a partillar. comunidade, non? Sí. Polo pronto, o que é certo que estamos aprendendo a introducir un cambio na nosa maneira de estar e, polo tanto, tamén de ser. Estamos educando agora a non tocarnos, a separarnos, a non bicarnos, a non abrazarnos. Entón, non sei de que maneira iso, porque isto vai ser unha temporada máis ou menos longa, non sei de que maneira realmente nos vai afectar como persoas. Pode mesmo haber un cambio antropolóxico, pode que deixemos de ser como éramos antes, pode que deixemos de tratar aos amistades, aos amigos, as amigas, as persoas do mesmo modo, non? O mesmo xeito de saudarnos. Acabaron os bicos, que para as mulleres ás veces apeteceríamos e moitas outras veces non. Ese trato a veces das mulleres de chegar a dos bicos, non? Vai haber moitas pequenas mudanzas que nos cambien e tamén hai unha aprendizaxe ao mellor do doméstico, porque claro, de repente agora a xente tiraos a cociñar, a facer bolos, a facer bizcoitos. E tamén, sen dúbida, iso vai ter consecuencias, non? Se ao repliegue ao domicilio, ao doméstico, ao cercano, moita xente que viaxou a Cancún, a Hong Kong, eu penso que se cada un día vai descubrir o noso país, ao mellor, por exemplo. É dicir, hábitos de consumo, o turismo, pois que se transformou en un ben de consumo masivo, non? Iso vai afectar indudablemente a industria do turismo e do transporte e tamén, imagino, que vai nacer da necesidade, non? E vai nos obligar, pois, quizá, a coñecer o próximo, non? O país. Sí, eu creo que todos e todas estamos aprendendo moitas receitas de cociña, non? Así no tempo que podemos ter libre, certo? Por exemplo, que eu nestes días seguimos mantendo moita actividade, era das que pensaba que iba a ter pois, máis tempo para facer cousas e ao final o nivel de actividade que tamén estamos tendo é moi exixente, con todo sí que nos queda un oco maior, non? Para poder facer certas cousas. E
son das que, por lo menos eu sí que penso que nesta crise hai aspectos que van cambiar moito, primeiro na relación persoal. Eu de todas formas non son capaz de imaginarme un mundo onde pois, non poda bicar aos meus nin abrazalos, non pareceríame un mundo moito máis triste e dame medo algunhas das expresións que fomos normalizando ao longo destos últimos días, por exemplo, esta cuestión de distancia social de seguridade, ¿no? Que se o pensas dá un pouco de pavor. E sí que penso que temos que analizar mellor que vai pasar no ámbito económico, porque é certo que hai hábitos de consumo que van a mudar dunha maneira importante. No? Nun primeiro momento, pois temos que pensar que seguramente todo que ten que ver coa hostelería, no? E coas relacións sociais que facemos nese cambio van a mudar, e nun país como nós, onde o sector servizos se dimensionou tanto, pois eso pode ter unhas consecuencias económicas moi graves, e eso tamén pois, inevitablemente vai ligado con que seguramente se producirá unha caída moi importante do turismo, non? E aquí vemos que a gran aposta económica que fixera o goberno galego era o Xacobeo 2021 e está, vamos, o gaña me equivoque, pero penso que digamos, a dimensión que iba a coller ese evento non se vai producir, non? Despois desta crise, sobre todo porque tampouco sabemos como vai evoluir nos próximos meses e que, por lo tanto, vai ser necesario que haxa un repensamento de como concebimos a economía, non? Hoxe, seguramente, hai moita xente que nos dá a razón cando desde o BNG decíamos que as deslocalizacións eran un problema e que tiñamos que ser un país que producira, no? Que non podíamos estar de acordo cunha globalización que, entre outras cousas, xeraba moita desigualdade, pero nos desposuía de capacidade para poder producir elementos que son básicos para o funcionamento da nosa sociedade. E eu penso que hoxe hai moita xente que está facendo esa reflexión, non? Sobre a necesidade de que recuperemos capacidade productiva, que ademais creo que vai a ser un imperativo que teñamos, non? Para poder sair da crise e, sobre todo, para estar mellor preparados e preparadas ante unha circunstancia destas características. Non? Eu non sei a ti, pero por menos a min sígueme sorprendendo, non? Que houbera un debate tan intenso a respecto de todo o material de protección, pois de máscaras, non, de guantes, de batas, e que non se tuvera a capacidade, non, para poñer o tecido productivo a facer ese tipo de produtos que eran de primeira necesidade, e que o que víramos fora un xogo casi cutre, non, de ver a estados que de repente confiscan todo o material que tiñan nese ámbito, non, que impiden que se poda vender. Creo que debuxa as debilidades dunha sociedade dunha forma moi forte, pero que ao mesmo tempo tamén temos que ser capaces de aprender, non, desas debilidades e que sexan fortalezas de cara ao futuro. Bueno, efectivamente, do que dicías ti plantexa o tema de que como sociedade os recursos, a capacidade que ten o Estado, tal como foi o Estado privatizándose realmente, porque claro, aquí a xente non lembra mellor algunhas persoas, pero antes os carburantes, a CAMSA era do Estado, as telecomunicacións, Telefónica era do Estado, Renfe naturalmente era do Estado, o mesmo que Iberia, é dicir, había unha serie, o Estado tiña unha serie de recursos e polo tanto tiña unha capacidade de acción en determinadas situacións. O que o BNG plantexaba de termos a capacidade de fabricar nós, ter esa disponibilidade, está plantexando a Unión Europea. Hoxe mesmo, estes días está a debatir a Unión Europea a necesidade, entre outras cousas, de termos industrias propias, sobre todo de material sanitario, de produtos médicos e de unha cantidade de materiais que hoxe efectivamente están localizados noutros lugares. Non? É dicir, estamos volvendo, persoas estamos encollendo, reducindo o noso espazo, pero tamén vanse reducir o espazo de moitas cousas, efectivamente. Con todo, non sei, vai ser unha crise realmente tremenda, non só económica, sino tamén unha dimensión humana, porque claro, os grandes portos, seguimos a Vigo, Porto de Vigo, Porto de Coruña, o Porto de Barcelona, os grandes portos europeos, e vemos toda a cantidade de containers que hai aí,
que vai acontecer con todas esas importacións e exportacións? Vai haber unha crise de todo iso, non? E iso vai afectar, vai ser un... Non sei que recursos ten o Estado para encaixar na vida das persoas o coste social ou consecuencias sociais. A ver, eu non teño unha bola de cristal, pero sí que todo parece indicar que e están dicindo algúns informes, que esta crise vai ter unha dimensión moito máis forte que, por exemplo, a crise do 2008, non? Mesmo están falando de que pode ter unhas consecuencias moi similar pois as que tiveron as grandes guerras que se produciron no século pasado, desde o punto de vista de como lle van a afectar a nosa economía. Sí que está claro que hai unha saída que vai ser inevitable e é que recuperar a capacidade de investimento público. E iso pode facerse se poñemos en cuestión os dogmas neoliberais que se foron impoñendo nestes últimos tempos. Está claro que todos os principios de austericidio ou de estabilidade financiera que impuxo máis ben a Unión Europea neste momento ou se rompen todos esos principios ou que vamos a ir é unha crise profundísima que non a van a pagar as grandes empresas, sino que veremos que a van a pagar os traballadores e traballadoras ou aquelas, digamos, nacións que temos unha posición periférica desde o punto de vista do poder, e que, polo tanto, eu creo que esta é un dos grandes perigos que hai, que ou se cuestionan esos dogmas neoliberais que impuso a Unión Europea ao longo destes últimos anos, ou ese corsé vai a impedir que haxa realmente unha recuperación económica. E así o vemos polo menos desde o BNG, de que para sair da crise vai ser necesario botar man de todos os recursos que teña o Estado. E hai moitas fórmulas que se poden utilizar. Nos estamos dicindo que unha primeira, que parece lóxico que a banca devolva os cartos que se lle prestaron na anterior recesión. Estamos falando de 60.000 millóns de euros que neste momento se necesitan dunha maneira imperiosa para poder reactivar a economía e para poder facer de colchón social, porque non podemos esquecer que hoxe hai miles de traballadoras e traballadores que perderon o seu emprego, que están nun ERTE, que están tamén nunha situación moi difícil, pequenos e medianos empresas no noso país e que, por lo tanto, todo eso require de moitos recursos para que haxa un investimento forte, e que quizáis tamén dentro dese cuestionamento dos dogmas neoliberais é o momento de recuperar a capacidade do público. Aquí moitas das grandes empresas que hai no Estado español son empresas que se privatizaron a prezo de saldo e que seguramente moitas delas, se non hai un rescate desde o público, pois van caer, non? Podemos pensar, por exemplo, en algunhas aerolíneas. Pois ben, nos o que decimos é que se vai haber un investimento público que non se repitan os erros do pasado, porque o que, por exemplo, non tería ninguna lógica é que volvamos a ver como se nacionalizan empresas, é dicir, se socializan as súas perdas e logo se volven a poñer no mercado sin que eso quede baixo un control público. Penso que é un momento para tamén recuperar o control do público e facelo dunha forma na que teñamos a convicción de que esa vai ser a mellor maneira de non repetir os erros que vimos ao longo destas últimas crises. O que ocorre é que o Estado, efectivamente, os Estados van a reforzarse, a súa necesidade evidente de actuar, e estamos dentro dun Estado que non é o Estado alemán, non é o Estado suizo, é un Estado moi concreto, cunha tradición militar, aí se viu, fundado por militares, aí se viu como cando o Estado actúa se manifesta o que aparece na súa forma militarizada, unha cousa absurda, que non ocorre en ningún país europeo, e ademais vimos perfectamente desde o comezo, cando comeza o gran foco da peste, esta desgracia, este virus localizado en Madrid, como actuou o goberno do Estado, non? É dicir, o Estado, nese caso é evidente, agora todo o mundo o acepta todo o pasado, pero naquel momento, cando o BNG o pedía, cerrar Madrid, cando o propio presidente de Cataluña o pedía, cerrar Madrid e cerrar Cataluña, decían eles, para poder xestionar o seu problema, e o goberno non o permitiu. O goberno socializou o virus, repartiu o virus, permitiu. Haberá que saber no seu día,
no seu día haberá que saber por que o goberno levou adiante unha operación que supuña repartir o virus por todo o Estado. Probablemente porque non o podían sancionar en Madrid, a cantidade de persoas enfermas ou por algún motivo, pero desde logo foi unha maniobra tremenda. E do mesmo modo tamén recentralizou competencias. Recuperou, quitou, é dicir, quitounos sanidade, vai nos quitar a decisión sobre educación, sobre unha cantidade, todo o que pode. Entón, o problema é que nesta crise o Estado non é que se reforce o público, sino que se reforza un Estado centralista e, además da apariencia militarizada, non? O problema para nós, para Galiza, é que pode ser que a solución a decida Madrid, que se está vendo tamén como se xestiona a crise sanitaria, é que a solución aos costes económicos e sociais fagan eles a unha maneira que lle convén aos poderes do IBEX, aos poderes da corte. Non? O problema é para Galiza, é un problema deste Estado. Si, eu sobre as cuestións que estás plantexando agora, Suso, sorprende moito, non, que un goberno que se di progresista fixera nesta crise un baluarte, non, para ensalzar os valores do exército. Non? Eu estou convencida de que ese é un camiño errado, non, e que aí o que se está intentando é, bueno, pues, reforzar certos resortes do Estado que creo que van xustamente na dirección contraria do que un goberno progresista se lle podría pedir. Non? E hai un discurso ideolóxico soterrado que tamén é importante que emerxa, porque senón a cidadanía está indefensa ante unha especie de bombardeo ideolóxico que levamos vivido tamén ao frente desta crise, que non é algo novo, porque ten pasado noutras, pero que se repite. Non? E é curioso, non, como cando aparece un gran problema, o primeiro que fai o Estado é centralizar, e no fondo o que están intentando decirlle á cidadanía deste país é que para poder enfrentar aqueles problemas graves, por exemplo, non vale pois, o poder autonómico que podemos ter, senón que os grandes problemas enfréntanse mellor desde o Estado, cando a realidade dinos justamente todo o contrario, porque certamente a centralización, por exemplo, que puxo en marcha o Estado das competencias en sanidade foi un auténtico desastre desde o punto de vista da súa xestión, que nin tan siquiera foron capaces pois, nin de conseguir a dotación de material sanitario para darlo a todo o mundo, e en ningún caso se demostra que a centralización fora máis eficaz á hora de enfrentar o problema. Ao contrario, non vimos como pois, en algúns territorios se tomaron decisións con moita máis anticipación e con moito máis coñecemento de causa, non, do que foi capaz de facer o Estado en torno á crise. E eu teño a convicción de que se non se decidiu pechar Madrid é por unha cuestión política, non por unha cuestión de eficacia na loita contra o coronavirus, non? Porque hoxe creo que calquera de nós sabemos que esa decisión foi un gran erro, que o único que permitiu foi centrifugar o virus e espallalo dunha forma moi clara. É unha decisión, ademais, que vai en contra das aprendizaxes que xa tiñamos de como o virus se xestionou noutros países, concretamente na China, non? Onde tomaron a decisión de illar un dos focos de contagio porque era a forma de evitar que isto tuvera un impacto brutal na súa economía. Aquí non se quiso tomar esa decisión. Iso provocou, non, que, por exemplo, no caso de Galiza está documentado, non, é público e é coñecido que a maior parte dos casos iniciais que nos tivemos foron de contagio por xente que veo aquí pois, para pasar o confinamento. Eu creo que isto é unha irresponsabilidade moi grande. Unha irresponsabilidade por parte do goberno central que non tomou esa medida, pero tamén creo que foi unha irresponsabilidade por parte do goberno galego que en ningún momento pediu que se adoptara unha medida destas características, aínda sabendo, non, que iso iba a supoñer agravar a xestión da crise en Galiza. Non? Nos hoxe estamos vendo pois que afortunadamente todo parece indicar que pasamos o peor da pandemia, pero que a situación tería sido moito mellor en Galiza
si realmente non tiveramos ese nivel de contagio. Non? Mesmo habría que estudiar, por exemplo, casos como os que temos en Lugo, non? Que teñen un nivel de contagio tan baixo, se non pode ser porque aí seguramente houve menor contagio pola vía, non? De persoas que puderon vir de fora. Creo que eso sería unha cuestión importante a analizar de cara ao futuro. Sí. É evidente que este goberno deu unha resposta ideolóxica, non se basaba en supostos de verdadeira política sanitaria, sino foi unha resposta política recentralizadora ideolóxica, para reforzar, ademais, o aspecto do Estado máis autoritario, como é o exército, que non tiña que ser unha axuda secundaria e faino protagonista constantemente nas mensaxes. Non? É curioso como a ideoloxía establecida nos transmite constantemente os medios de comunicación, os Estados Unidos ou Madrid, é dicir, como os lugares que nos din son o progreso, porque a nós o que se nos di sempre que Madrid é lo máximo, é lo moderno, é Madrid. Estados Unidos é la democracia e un modelo de sociedade que hai que aspirar, non? Como dixera Felipe González, aquelo de prefiero morir en el metro de Nueva York de unha puñalada que vivir en Moscú. Ben, pois realmente esa ideoloxía do imperialismo sempre, non? E do centralismo imperialista, pois é curioso, porque é evidente que son fracasos totales, pero ademais o de Madrid é un problema profundo, completo, un problema político profundísimo de privatizacións salvaxes, de desvalimento da sociedade, de desvalimento da sanidade, terrible, non? Feijóo que fai aquí é imitar o modelo madrileño, de feito, é o alumno aventaxado na privatización da sanidade, todo iso. E ti falabas de que debía ter feito o goberno galego, se fose un goberno, de ter actuado en consecuencia, polo menos solicitar o cierre do territorio para poder xestionalo, non? Ni siquiera o pediu, e ademais trapicheou políticamente no sentido de propaganda con mascarillas, con aparatos respiradores, logo non os había aquí, anunciaba que os prestaba lá. Como interpretas a actuación de Feijóo durante este tempo? Porque foi unha actuación onde claramente non hai iniciativa sanitaria ninguna, nin económica nin social, para responder nin ao problema sanitario, nin aos problemas económicos e sociais que están diante. Non houve ninguna iniciativa particular. E, en cambio, apareceu moito nos medios de comunicación e xesticulou moito. Como interpretas esa actuación? A ver, nos entendimos desde o bloque, desde o principio, que esta era unha situación complexa, non? E que estábamos ante un problema de país que requería que todas as forzas políticas estiveramos á altura de miras e estiveramos á altura das circunstancias. E, polo tanto, nos pensábamos que era o momento de aportar. E fixemos un esforzo moi grande nese sentido, non? De aportar propostas, de aportar ideas, de trasladar non só a través dos medios de comunicación no que puidemos, non? Sino nas poucas xuntanzas nas que tivemos ocasión de intentar incidir naqueles aspectos que a nos parecía que as cousas non estaban indo ben e que era necesario que se produciran cambios. O grave é que eu creo que o que non estivo á altura das circunstancias ao longo destas últimas 4 semanas pois foi precisamente o goberno galego e máis concretamente o presidente, que penso que pois en certa maneira xogou a un oportunismo político que si sempre nos debe de preocupar o oportunismo en política. Eu creo que no medio dunha pandemia pareceme pois que ten unha gravedade moito maior, non? E eu penso que ao longo destas semanas o que vimos era
pois a unha Xunta de Galiza sen capacidade para anticiparse ante os problemas, a pesar de que aquí o virus chegou máis tarde, polo tanto o goberno galego puido prepararse mellor, non? Improvisando medidas e non estando á altura en temas moi preocupantes como, por exemplo, todo o que tuvo que ver coas residencias de persoas maiores, non? Onde seguimos tendo un problema moi grave, onde se está producindo unha situación que nos alarma e onde vemos como hai unha incapacidade política por parte da Xunta de poñerse ao frente, non? Nin foi capaz de intervir todas as residencias, nin tuveron capacidade para tallar o problema naquelas nas que colleu unha dimensión maior e todas as medidas foron tomándose dunha maneira tardía e sin realmente ser capaces de poñerse ao frente do problema. E iso mismo pois, podemos velo no ámbito sanitario, onde siguen existindo problemas de dotación de medios, de personal, de precariedade, é dicir, que aí eu creo que unha situación... E crees que iso é algo, digamos, estrutural que escapa ou que realmente nace de un designio político deles? É dicir, que podía haber que realmente outro goberno con outro signo político podería estar respondendo á crise sanitaria, aos sanitarios, aos hospitais, podría estar respondendo de outro modo? Ou é un problema que ningún goberno podería resolver? A ver, eu penso que esta cuestión de que unha cousa é que todos, digamos, os gobernos non estaban preparados para a pandemia, e eu creo que iso é unha obviedade. Outra cousa é que as cousas non se puideran facer mellor. Eu penso que se puido facer mellor primeiro en como se xestionou isto nas cuestións estruturais, por exemplo, no que decíamos antes, no, de que era necesario pechar Madrid e blindar Galiza, ou que era necesario que se paralizara toda a actividade económica non esencial, porque había que poñer a vida das persoas por diante dos beneficios, pero tamén é certo que a situación desde o punto de vista da resposta social e sanitaria tería sido moi diferente de non ter un sistema sanitario ou un sistema de servizos sociais que está tan tocado e debilitado. De feito, eu creo que hai que facerlle un recoñecemento moi importante a todo o personal que traballa tanto na sanidade como todo o personal que traballa nos servizos sociais, porque a súa vocación, a súa profesionalidade e a súa entrega salva moitas das deficiencias que ten o sistema, pero tamén é evidente que a crise sanitaria estaría mellor resolta pois se en vez de reducir camas non se reduciran, non? Se nestos anos se fortalecera todo o que ten que ver coa investigación sanitaria no noso país e coa ciencia, ou se en vez de levarse adiante un proceso de privatización como se fixo das residencias de maiores, pois eso realmente funcionara a través de canles públicas, non? E non tiveramos un nivel de privatización tan importante nese ámbito, porque ti fíxate que os problemas máis gordos danse precisamente no ámbito das residencias privadas. Eu creo que non é unha casualidade, é o resultado da precariedade e do desleixo co que se actúa nun ámbito ademais tan sensible como é o da atención ás persoas maiores. E o grave aquí é que a Xunta coñecía as deficiencias e non fixo nada por solucionalo, supoño porque hai conexións coa patronal, non? El di que descoñecía o informe do Consello de Contas xa de hai 2 ou 3 anos. A mí pareceme moi grave que un presidente diga que non coñece un informe do Consello de Contas, porque a súa obligación é coñecelo, entre outras cousas, porque é un órgano asesor da Xunta e, bueno, se o descoñecía, demostra... Será que lle esconden papéis que llos agachan, o mellor? Sí, no, eu creo que o coñecía. O que pasa é que miraron para outro lado, que é algo que fai bastante a Xunta, non? E logo dá un pouco de vergoña allea, pois tamén ver o oportunismo político co que está actuando o presidente. Nos temos unha situación que é unha anomalía democrática moi grave, non? Aquí había unhas eleccións que el decidiu anticipar, non? Que logo houve que desconvocar, e iso deixa a un dos poderes democráticos, como é o poder legislativo, que é o único que os cidadáns escollen directamente, nunha posición de limbo, non? E date conta que levamos desde o mes de febreiro sin que haxa control democrático sobre o goberno. E o único que tivemos durante todos estes meses foi unha comparecencia de Feijóo no Parlamento de Galiza, cando leva 16 comparecencias na TVG,
aquí quizáis pois, estaría ben lembrar o que decía Pablo Casado hai poucos días, non? Nunha intervención que fixo no Congreso, que decía que nas repúblicas bananeiras os presidentes diríxense aos cidadáns a través dos medios de comunicación e que nas democracias se dirixen a través do Congreso. Bueno, pois eu creo que o propio Pablo Casado está facendo pois unha definición moi acertada do que está pasando en Galiza e nós desde logo creemos que isto necesita unha solución, porque o que non podemos é ter no medio dunha crise un dos poderes como é o poder legislativo en mans do Partido Popular, que o que está facendo pois, é secuestrar a capacidade de actuación dos grupos e minusvalorar tamén as aportacións e propostas que podemos facer nun momento de crise como este, onde eu creo que a sociedade necesitaba ver a un Parlamento galego actuante e tamén ten dereito a coñecer cales son as propostas, as alternativas e as críticas que estamos facendo ás forzas políticas que conformamos o ecosistema galego. De feito, neste momento o que está habendo, e desgraciadamente en parte tamén por parte do goberno do Estado, do goberno central, un control da información e un afán de controlar a información que chega á cidadanía, non? É dicir, o goberno estatal acaba de dar unhas subvencións millonarias, o que fai aquí Feijóo habitualmente, de dar diñeiro noso, diñeiro público, aos periódicos para que digan o que el quere, que iso é o que padecemos, non? É o que se lle ofrece á cidadanía galega, pois tamén o goberno estatal acaba de facer o mesmo, non? E incluso acaba de facer unha pregunta ao CIS, sondeando, buscando, que eu creo que hai que entender que está buscando respaldo para dicir que se pode controlar incluso a redes sociais, como esta, por exemplo, o que podemos estar nós agora facendo, non? Entón, é un proceso moi serio, e no caso de Feijóo, o que lle dá é unha situación que controla a radio e a televisión galega e a través das subvencións influe decisivamente nos medios de prensa, de modo que a cidadanía galega só escoita o que lle di Feijóo. O que lle di Feijóo é toda a culpa é de Sánchez, tal. E ao mesmo tempo advirto un fenómeno curioso e perverso que aconteceu xa cando foi con Felipe González. Felipe González colocounos a Fraga aquí, co apoio do PSOE, que daquela era Paco Vázquez, para debilitar a Aznar en Madrid. Entonces Fraga levaba a contraria ao portavoz, ao dirixente estatal do PP, que era Aznar. E agora estou vendo que o CIS introduce se lle parecería ben á cidadanía española que Feijóo fose candidato no sitio de Casado. É dicir, volver a utilizarnos a nós, a un presidente da Xunta de Galicia, pero como un instrumento para debilitar ao portavoz en Madrid. Non? Nós somos moeda de cambio sempre para as políticas estatais, se é do PP ou se é do PSOE. E neste momento, desde logo, Feijóo, ese feito de estar falando sempre en castelán, dá a idea de que efectivamente ele está nese xogo, non lle importa a Galicia. Unha pregunta. Crees, é unha pregunta que habería que facer sempre, pero non se fai. Ti crees que realmente a Alberto Núñez Feijóo lle importan os galegos e as galegas e que lle importa o seu país? E que lle quere a este país? Bueno, eu a verdade é que creo que Feijóo leva moito tempo utilizando a Galiza para os seus intereses persoais, porque realmente se lle preocupara un pouco este país, eu creo que en moitas ocasións se teria comportado de outra forma e moi especialmente no medio desta crise. Tú mira que hoxe acabamos, esta semana, non hoxe, non? Temos a miles de persoas que están pendentes pois, de se van a poder cobrar porque están nun ERTE, non? Autónomos e autónomas tamén que están nunha situación moi complicada. O PP e a Xunta salen a intentar botarlle a culpa dos retrasos que se están producindo ao Goberno Central, cando unha parte moi importante da responsabilidade é da propia Xunta porque non está tramitando estos ERTES. Eu creo que é un espello, no, de como se utiliza ao Goberno galego única
única e exclusivamente nunha batalla que é de corte partidista, que si sempre me parece unha política de moi corte alcance, neste momento pareceme perverso porque se está xogando co pan de moitas persoas que non saben se van poder pagar a súa hipoteca, que teñen que comer todos os días, que teñen facturas pendentes e que coa situación económica da que partían non teñen ningún colchón o que poder botarlle man, non? E penso que isto define un pouco tamén o papel que durante esta crise, en certa forma, eu creo que xogou dunha forma moi oportunista o propio Feijóo, no? Que decíamos que estos días, non, que suspendemos as eleccións, pero parece que hai quen sigue en campaña. No? E ese xogo que a veces se dá no Estado, bueno, xa o vimos outras veces. No? A min o que está pasando aquí recórdame moito pois, o que no seu momento se fixo con Gallardón, non? Que iba de progre e logo pois, non resultaba ser máis que unha dereita rancia de sempre. E eu creo que Feijóo pues, representa bastante unha figura análoga, salvando as distancias, ¿no? Ao que pode ser o propio Gallardón. En todo caso, grave que detrás de toda esta frivolidade pues, queda un país como é Galiza que ten unha posición de partida xa moi difícil porque non saímos moi tocados da anterior crise e que neste momento ten a moitos sectores económicos e a moitas persoas contra as cordas. ¿No? E o que teño a certeza é que a solución para os nosos problemas non vai vir de ningún pacto de Madrid, nin tampouco vai vir das propostas que poda sacarse a dereita española en Galiza e que si realmente queremos abordar o futuro non? Noutra clave, aquí hai que poñer en marcha unha saída galega a esta crise do COVID-19 que nos volva a situar sobre que necesidades, que potencialidades e que capacidade ten Galiza. Eu se dixen moitas veces durante estes últimas semanas, ¿no? Que somos un gran país e que tamén o demostramos nas adversidades e que nesta crise estamos vendo pues, moitas iniciativas, ¿no? E unha sociedade viva, ¿no? Con capacidade crítica e con capacidade de enfrontar os problemas, pero tamén todo iso necesita ter un catalizador que sexa un goberno disposto a poñelo a funcionar. Esta semana mesmo lía nun xornal unha cifra realmente tremenda, porque falaba das empresas que foxen de Galicia. Entón, dicía que de cada 100 empresas que marchaban, 65 iban para Madrid. O efecto aspirador de Madrid sobre todo o territorio que ten controlado a través das comunicacións e do control político, non? Pero o grave é esa perda de empresas. Empresas marchan constantemente. E isto enlazo co tema do que vai vir agora, do que vai acontecer, o que temos que afrontar. Vos somos a forza política galega que plantexa unha axenda galega e que ve os nosos problemas desde aquí. Fálase de pactos, crees que poden os partidos estatais no futuro inmediato, que ademais hai que ter en conta unha cousa, previsiblemente aquí vai haber unha remodelación política e é previsível que tamén entre Ciudadanos no Parlamento, se non Vox, no Parlamento galego, se non Vox. Vaise repartir máis tanto PSOE como Podemos, como PP. Crees que poden aceptar sentar de verdad a establecer uns acordos para unha política económica e social para o noso país, para Galicia? Crees que aceptarán eses pactos dos que falas? Ben, a ver, aquí hai unha cousa que está clara, non? E que o bloque ao longo de toda esta crise e tamén se collemos a calquer momento da historia complicado para o país, o Bloque sempre puxo por diante Galiza por riba de intereses partidistas. Non? E eu creo que se algo nos están pedindo neste momento unha parte importante da ciudadanía é que sexamos capaces de ter altura de miras porque nos estamos xogando moito e porque hai moita xente pois, que está ca auga
hasta aquí, non? Que ten unha situación moi difícil, tanto traballadores e traballadoras como pequenas e medianas empresas que están nun momento realmente difícil e que esta crise vai, eu creo que mudar moitas cousas e a dirección na que vayan pois tamén depende de cal sexa o papel que nos como conxunto de sociedade que iramos xogar. Nos unha das primeiras propostas que puxemos sobre a mesa nas primeiras semanas é que había que xestionar a crise sanitaria, que será a prioridade, salvar vidas, pero que tamén, ao mesmo tempo, había que empezar a traballar en cal era o escenario que vamos a ter unha vez que pase esta crise sanitaria, porque hai unha crise económica e social que vai ser brutal. Eu non creo que unha situación excepcional destas características poda enfrentarse coa rutina de sempre. Non? Eu vexo que hai unha proposta que fai o PP a través de Feijóo e que utiliza a Xunta para poñer en marcha un comité de expertos que vai a facer unha proposta. Eu creo que ese tipo de fórmulas, non? Que parece un pouco propagandístico, non vai a funcionar e que nunhas circunstancias excepcionais se necesitan medidas excepcionais. Por iso nos plantexábamos a posibilidade de que houbera unha mesa galega onde traballaran todos os sectores da sociedade para analizar que está pasando e cales son as alternativas, que aí tiña que estar patronal, sindicatos, sectores económicos, temos que estar tamén os partidos políticos, pero até agora pois, o que tivemos foi, creo que o desprecio por parte de quen está no goberno ante unha proposta destas características e unha actitude pois, na que simplemente pois, se quere xogar a política de regate curto e eu particularmente estou convencida de que desta crise con visións curtopracistas, con visións que antepoñen o partidismo o interese xeral dos galegos e das galegas, non vamos a sair ben. Teño tamén claro que a solución non vai vir de ningún pacto fraguado en Madrid, porque a nosa historia é, e aí están os feitos, non? Que cada vez que deciden en Madrid por nós, acabamos saindo perdendo, fixémolo nos últimos 20 anos e eu creo que estamos ante unhas circunstancias excepcionais onde a saída á crise ten que ser unha saída pensada desde Galiza, porque pensemos que unha das cousas nas que vamos a ter que incidir é en que hai que producir, e nós temos capacidade para poder producir tanto alimentos como transformar esos alimentos, como para producir coñecemento, que vai ser outro dos grandes retos, no? Que hai que apostar por unha reindustrialización do país, que hai que apostar por reforzar o público e moi concretamente a nosa sanidade e o sistema de investigación e por último que tampouco podemos perder de vista que aí puximos a ter que dar un debate que ten que ver tamén con todo o efecto que o cambio climático pode estar producindo na nosa sociedade e tamén na existencia de pandemias como esta do COVID-19, non? E, polo tanto, pois eu estou certa de que ou somos capaces de poñer o país por diante, non? E de enfrentar os grandes retos que temos ou, senón, pois, lamentablemente, a crise vai pasar moita factura á sociedade galega. É certo de que vai ser unha crise económica e social tremenda. Iso, é dicir, creo que iso vai ser certo. Creo que iso é certo xa agora que vai ser. Precisamente é o que me escandaliza é que a resposta de gobernantes poda ser cerrarse, chupar cámara na televisión e dedicarse a facer a súa carreira política de cara a Madrid, de intentar dirixir o PP de Madrid, é dicir, non contar cos partidos da oposición, non contar coa sociedade e non estar dirixindo realmente, gestionando realmente unha situación de emergencia. Realmente me escandaliza. Pero bueno. Bueno, imagínate a min, porque nos levamos todas estas semanas pues, xa planteando cousas tan básicas como que non é normal que o presidente da Xunta só compareza na TVG e que non compareza no Parlamento, non? Porque é como se fose a súa casa, é como se fose o salón da súa casa. Sí, a min últimamente parecía un pouco que estábamos ante un aló presidente, non? E a verdade é que... Acabará presentando o lugar, vai quitar o sitio. Quero dicir que eu provoca un pouco de desazón pois ver tamén como se pode actuar dun xeito tan oportunista no medio dunha pandemia destas características, porque é dunha irresponsabilidade increíble. A sociedade galega merece máis, non? Pero é o país que temos, non?
afrontamos un mundo no que Estados Unidos está cuestionado, o seu papel de gran matón planetario, China está saindo do seu, en fin, realmente é un tempo incerto na casa, fora, no mundo e todo iso. Pero bueno. Bueno, en fin, eu o que penso que estamos ante un momento en que vamos a ver grandes cambios, ¿no? E seguramente esta crise vai acelerar un cambio de ciclo, ¿no? Eu non sei se vai acabar ou non co sistema capitalista, pero sí que creo que a crise cuestiona moito todos os alicerces do neoliberalismo destes últimos anos, non? Tamén está deixando en evidencia, por exemplo, a unha Unión Europea pois, donde esa Europa social non existe, non? E é curioso como chega antes a axuda de China que de Bruselas, creo que un retrato, non? De algo que nos pois temos criticado durante moito tempo, non? Que queremos nunha Europa dos povos e social, pero que esa Europa dos povos e social non é a que representa esta Unión Europea que estamos vendo que é máis a Europa dos estados centrais, dos seus intereses e de grandes e das grandes transnacionais, e ao mesmo tempo creo que tamén estamos na antesala dun cambio de paradigma onde a preponderancia dos Estados Unidos vai poñerse en cuestión e emerxe con claridade aí China con un liderado importante, pero en fin, os cambios na sociedade tamén hai que provocalos, non? E eu que creo que nesta crise podríamos sacar leccións moi importantes, non? Sobre pois, a importancia, por exemplo, dos traballos que fan moitas mulleres, non? Neste país, porque vimos na crise que o que máis nos axudou foron as caixeiras, personal sanitario que maioritariamente son mulleres, personal que está realizando no cuidado, non? E moitos destes traballos precarizados. Vemos tamén como sálvese quen poida non funciona, non? Vemos como é pois, necesario recuperar a confianza, non? No colectivo. Bueno, son leccións que nos deixa esta crise que, insisto, que caia ou non a balanza dun lado para outro tamén depende do que como sociedade fagamos no futuro e das alternativas que planteemos as diferentes forzas políticas. Teremos que estar alerta, teremos que espabilar e aprender cousas novas, seguramente todos como se di, reciclarnos, ¿no? Supoño. Bueno, reciclarnos e reciclar moitas das cousas que levamos tanto tempo criticando, non? Sí, e intentando cambiar. Haberá que mudar de comportamentos, apostar por outras cousas, as que non funcionan e probar cousas novas. Ben, pois... Xa levamos un montón de tempo, que xa levamos 52 minutos, Suso. Ui, mi má, eu que pensaba que media hora xa era moito tempo para isto. Eu xa che dixen ao inicio que o tempo pasa moi rápido. A culpa é miña, eu falo moito. Nada, non, foi un placer esta charla. Bueno, non sei, debullamos moitas cousas, pero non quedou debullada na dianteira, non? Bueno, imposible contalo todo. En todo caso, pois foi un placer conversar contigo, como sempre. Igualmente. Bueno, pois nada. Cuidarse moito, non? Que iso é tamén importante nestes días. Que non baixemos a garda, porque me dá a sensación de que temos tantas ganas de sair que estamos deseosos e deseosas de poder facelo. Inventarse tarefas. Eu teño moito, estou a traballar nun libro novo, estou me divertindo moito. Eu supoño que para os escritores e as escritoras non é tan duro o confinamento, non? Porque tedes que pasar moitas horas confinados normalmente. Claro, é verdade, non cambia moito. Pero hai que inventarse todo o mundo, cada un no seu algunha tarefa na casa, aínda que sexa ordenar a roupa dos armarios. Facer as limpezas que non se van. Bueno, pois foi un placer, Ana. Igualmente, para todos, saúde, máis que nunca saúde. Saúde e república, saúde e república. Sí, república sempre galega, non? Veña, unha aperta.